Estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Luís Pérez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ribeira. Señor Pérez, como estamos? Boa noite. Hola, moi boa noite. Bueno, vostede foi alcalde hasta o mes de outubro do ano pasado, hasta o día 13, con unha moción de censura. Que balance nos fai destos 5 meses da alcaldesa señora San Pedro? Ben, pois eu creo que a valoración tena que facer a xente, non? En todo caso, o que podemos ver é que Ribeira pasou de ter un goberno dialogante, de portas abertas, que pasábamos tempo falando cos veciños e veciñas nas parroquias, ou un goberno aliado das súas demandas, por poñer un exemplo, un goberno que defende a sanidade pública todas as semanas a carón dos veciños, a ter un goberno pois escondido no despacho e que responde únicamente a intereses particulares e partidistas. E tamén lle poño un exemplo. A primeira das medidas que fixo este goberno foi meter na mesa de contratación a unha política. E a mesa de contratación, para quen non o coñeza, é o órgano onde se deciden, onde a quen se lle dan as obras que hai no Concello. Por tanto, eu creo que a valoración tena que facer a xente, pero creo que o cambio foi moi grande e a peor. Por que, pasados 5 meses, cree que o partido barbanzano independiente lle deixou de dar apoio e pasou a darlle apoio ao Partido Popular, aínda que ideolóxicamente a xente poida entender máis afinidade con eles, co Partido Popular, que con vostedes? Ben, a min gustaríame rachar esa idea, non? Cando nos presentamos ás eleccións no ano 2023, os tres grupos que conformamos o goberno municipal dicíamos unha mesma cousa, que Ribeira necesitaba un cambio político e que o Partido Popular non podía volver a gobernar. Deronse os números para propiciar ese cambio e nós tendemos llamán a grupos moi plurais, como pode ser o Partido Barbanza Independente ou o Partido Socialista, e fomos, creo que, un goberno exemplar, que suscitou unha ampla maioría, un amplo consenso social en Ribeira, e que terán que agora explicarlle á veciñanza por que quixeron rachar ese acordo que estaba asinado diante das cámaras de televisión e, polo tanto, era un acordo público. Por que quixeron rachar ese acordo? Eu acórdome que había concelleiros e concelleiras do Partido Barbanza Independente que nos dicían que houbo ofrecementos económicos moi suculentos para evitar aquel acordo de goberno. Entón, agora cabe facerse a pregunta: se naquel momento había ofrecementos económicos, que pasou agora para que si triunfaran? Houbo máis cartos en riba da mesa para propiciar esa moción de censura? Terán que respondelo eles. Como está o BNG dende outubro para cá, sin a alcaldía? E como está Luís Pérez? Pois estamos a tope de traballo, con moitísima ilusión, e permítame que lle diga a toda a veciñanza que nos está vendo que hai un BNG que está comprometido a dar o mellor de si mesmo para chegar ás eleccións do 2027 máis forte aínda que nas do 2023. Estamos facendo un percorrido polas parroquias, estamos atendendo cales son as prioridades da xente e, polo tanto, estamos tendo moitísimas altas e, sobre todo, estamos tendo moitísima ilusión por todas esas mensaxes positivas que nos chegan no día a día, cando vamos pola rúa, cando acudimos a unha concentración ou acto público. Todos son palabras de ánimo, Luís, estamos contigo. Como deixou? Como estaba? Fágame a foto ou describa a foto para os veciños de Ribeira e para o resto da audiencia a situación económica do Concello en outubro do ano pasado, que cando vostede perde a alcaldía tras a moción. Ben, pois, eu creo que a un político, cando se lle valora, hai que valoralo polos seus feitos, sempre o digo. E, por tanto, o noso legado é un legado moi positivo para Ribeira e, por tanto, tamén para a súa veciñanza. Fronte a aqueles que nos deixaban unha débeda millonaria de 13 millóns de euros ou, por exemplo, unha sentenza xudicial que nos obrigaba a pechar e a derrubar unha gasolineira como a de Xarás, nos deixamos feitos moi positivos para Ribeira. Deixamos a compra da fábrica de Cerqueira, que é a industria tradicional que temos enclavada no corazón do barrio histórico da nosa cidade, Bandurrío, e, por exemplo, tamén conseguíamos a maior cantidade de fondos europeos nunca vista na historia de Ribeira. Máis de 6,5 millóns de euros que permitirán mobilizar até 10 millóns de euros para revitalizar ese barrio de Bandurrío, tendo a Cerqueira como epicentro social e cultural. Polo tanto, o noso legado, máis alá de cambiar as prioridades políticas que tiña a veciñanza de Ribeira,
desbotando esas grandes obras que disparaban o seu prezo, como por exemplo o caso do auditorio, non? Que pasou de 2,5 a 5 millóns e pico de euros, pois démoslle un cambio nas prioridades políticas do Concello de Ribeira. Por tanto, a xente estaba representada por ese goberno plural que o encabezaba, pero tamén demos pasos adiante para que en Ribeira houvese moitos investimentos, non só no centro urbano, senón tamén nas parroquias, onde acadamos a cifra histórica de 7 millóns de euros investidos en servizos que nos demandaba a poboación. E agora mesmo, como ve os orzamentos e os investimentos no Concello nesta arranque de ano 2026? Ben, pois o que vemos é un goberno municipal da señora San Pedro e do Partido Popular que non ten ideas, que o único que está dedicándose a facer é a executar aquilo que deixamos planificado. Quero poñer un dato en riba da mesa. Cando a nos quitan do goberno, deixábamos proxectos non só para executar, senón tamén cos cartos para poder facelo. En este ano 2026 deixábamos 1,5 millóns de euros en investimento para todas as parroquias do Concello. Por tanto, agora o Concello o que ten que facer é executar eses proxectos que nos deixamos planificados e orzamentados, pero tamén buscar financiamento clave para actuacións tan importantes como o polígono industrial. Esos son eivas que levan aí bastantes anos, eh? Sí, máis de 40 anos que Ribeira carece de chan industrial. Por eso, e unha das cousas que se lle achacaba ao tripartito era de que durante 2 anos non había posto a disposición digamos que parcelas ou suelo para poder ampliar o polígono. Que valoración fai e cal é a xestión a día de hoxe? Ben, eu creo que esas mentiras temos que desbotalas e que calquera persoa de Ribeira que nos estea vendo sabe perfectamente que iso é unha falacia do Partido Popular. E poño tamén outros exemplos para que a xente sexa consciente de como actúa o Partido Popular cando non está no goberno. Ribeira, durante máis de 40 anos, celebrou as festas do seu pobo, as festas de Ribeira, no mesmo sitio, en Portos de Galicia, no espazo portuario. Aquí, a min cábeme preguntar, por que se durante 40 anos as festas de Ribeira se fixeron sempre no mesmo lugar, porque cando nós estábamos se intentaron impedir até o punto de poñelas en risco. Pois iso é igual co polígono industrial. Se durante 40 anos gobernou o Partido Popular, por que se nos achaca a nós que en tan só 2 anos non tivéramos materializado o proxecto? Que eu nego a maior, porque cando nós chegamos ao goberno tiñamos que acabar o proceso de expropiacións, que o rematamos. Tiñamos que acabar o proceso de urbanización, que o rematamos. E agora faltanos unha das patas máis importantes, que é que a Xunta de Galiza ten as competencias en materia industrial. Non o digo eu, digo o propio Estatuto de Autonomía de Galiza. E, por tanto, unha administración que ten as competencias en materia industrial, obrigatoriamente ten que financiar en boa medida esa obra. Porque un concello cunha débeda de 13 millóns de euros que nos deixou o Partido Popular vai ser inviable que financie en exclusiva o polígono industrial. E iso temos que pelexar para que a Xunta se implique con Ribeira e poña fondos suficientes para materializar ese polígono, porque do contrario estará actuando non só en contra das empresas de Ribeira que queren asentar chan industrial e, por tanto, emprego, senón tamén estará actuando en contra dos intereses de toda a poboación que vivimos e traballamos en Ribeira. A nave da Conserveira da Cerqueira, bueno, acaban de ter un pleno no cal se aprobou o desembolso de 500.000 euros e isto, e cada un ten a súa razón, ou tiña no pleno, non? Entón, non se trata hoxe de quen ten máis razón, pero, porque para iso faría falta un cara a cara, ou 3 caras, non? Ou 4, aquí, a facer o debate. Pero, si se aprobou outro día, é que non estaba aprobado. Ou, que pode decir vostede da súa xestión, que vostede a defende como que era a súa, pero, sin embargo, o Pleno tuvo que aprobarlo outro día. Sí, explicámoslo perfectamente. Mire, este proxecto nace de que en 2021 o Bloque Nacionalista Galego presentaba unha iniciativa para protexer e declarar ben de interese cultural a nave industrial de Cerqueira, cando aínda estaba en activo. No ano 2023, por certo, unha proposta que o Partido Popular da señora San Pedro votou en contra e aínda por riba ríanse de que esa proposta presentada polo Bloque Nacionalista Galego dicía que iba a supoñer a prohibición das licenzas de obra en todo o barrio de Bando ao Río. Pois
En 2023, aproveitando que a industria pechaba as súas portas e que se trasladaba a Rianxo precisamente por non traer chan industrial en Ribeira onde asentarse, o Bloque Nacionalista Galego dou un paso máis adiante e non só defendía a necesidade de preservar a fábrica de Cerqueira, senón que presentaba xunto en colaboración ou polo menos co visto bo da Asociación Veciñal de Bando ao Río un proxecto para que Cerqueira fose o epicentro social e cultural de todo o barrio de Bando ao Río. Pois ben, o Partido Popular en 2023 tampouco nos fixo caso. Que pasan nas eleccións de maio? Damos un cambio de goberno, o BNG asume a alcaldía, en decembro do ano 2023 xa empezamos cos trámites para adquirir Cerqueira. Calquera persoa que nos estea vendo sabe que os trámites para facer calquera vivenda son longos, pois imagínense se teñemos que solicitar permiso a costas do Estado, patrimonio, Sí, porque naquela todavía non estaban transferidas á lei de costas. Falar coa Lei do litoral, perdón. Falar coa propiedade para que iso fose vendido ao Concello e, por tanto, chegamos a un entendemento para que se pudese vender en 500.000 euros. O propio día 10 de outubro de 2025, antes de facerse a moción de censura, eu mesmo anunciaba a compra de Cerqueira, que sería que se pechaba todo o trámite administrativo e que só quedaba a expensas dun único trámite, que era o acordo plenario e a concesión de costas. Nada máis, o resto, todo estaba feito. En todo caso, polémicas aparte, eu, se en algo me podo congratular, é que Cerqueira é para o povo de Ribeira. Ao final, o pleno que se fixo hai un par de semanas ou de días, non? Mais ou menos. Bueno, ímonos a Centro de Saúde, a situación do centro actual, a posta a disposición de terrenos para un novo centro. Sí, eu creo que a prioridade de Ribeira é que teñamos os médicos suficientes. Nada máis hai que ver como cada xoves a veciñanza de Ribeira se concentra en centos pedindo máis médicos no seu centro de saúde ou, por exemplo, a veciñanza de Aguiño que pide que haxa médicos porque se están demorando as atencións até en 3 semanas. Eu quero lembrar, non, como a propia veciñanza impediu que a Xunta de Galiza pechase os centros de Palmeira, de Corrubedo, ou que tamén tivese a pretensión de pechar o de Aguiño. Por tanto, eu creo que antes de falar de ladrillo, necesitamos falar de profesionais. A xente necesita que, cando está enferma, ter un médico que nos poida atender non dentro de 3 semanas, senón cun tempo de espera acorde. 3 semanas non son un tempo de espera acorde para poder atender doenzas en atención primaria. Que fai falla facer un centro de saúde novo? Eu creo que sí. E cal é o emprazamento máis axeitado? Xo, dende o Bloque Nacionalista Galego, xo dixemos dende un primeiro momento. Ten que ser un espazo céntrico, accesible e ben conectado co transporte público. Por tanto, eu creo que o mellor emprazamento é o que a día de hoxe ten ou algunha parcela que poida estar no centro de Ribeira. Pero para iso teríase que cambiar a idea inicial que tiña a Consellería de Sanidade, que pedía moitísimos metros cadrados e non hai un espazo tan grande no centro urbano. Pero, en todo caso, a min gustaríame tamén que algunha vez a alcaldesa de Ribeira e tamén o seu goberno municipal apoiase aos veciños de Ribeira, porque actualmente o que estamos vendo é que temos un goberno que defende máis os intereses do Partido Popular que os intereses da veciñanza. E o centro de maiores, minuto de resultado, como está a situación? Pois non hai máis que ver as noticias, non? Vemos como a raíz da moción de censura hai as primeiras fotos da Conselleira de Política Social, a ribeirense Fabiola García, coa ribeirense tamén, señora María San Pedro, e nada máis sabemos até este momento. É dicir, a Consellería de Política Social non nos dá, aínda a día de hoxe, un argumento de por que non se pode facer o centro de saúde naquela parcela. E tamén, calquera veciño que sexa de Ribeira verá que este inverno, con un récord histórico en chuvias, aquel terreo non se inundou. Por tanto, eu creo que estamos ante unha mentira da propia Consellería de Política Social que, ante a carraxe de ver como a veciñanza de Ribeira non apoiou ao Partido Popular de maneira maioritaria e había un goberno alternativo que estaba facendo moi ben as cousas, deciden paralizar un investimento que ao final non dana ao Bloque Nacionalista Galego. Ao final, a quen prexudica é aos veciños e veciñas que necesitan unha praza pública de residencia. Dende logo, eu comprométome a seguir traballando até o final para que Ribeira non perda esa residencia pública de maiores, porque é un investimento que necesitamos e que a veciñanza tamén merece. Sectores económicos, podemos falar de
comercio e hostelería, o mercadillo, Praza de Abastos, bueno, Asociación de Empresarios, promoción turística, meta todo se pode nun paquete, porque o tempo aquí vaisenos máis depresa que do que a mí me gustaría. Cal é un pouco o balance e as necesidades que ten Ribeira sobre estes sectores? Ben, pois, en primeiro lugar, eu sempre digo, non, que a pesca é o noso motor económico. A lonxa de Ribeira é o corazón económico de Ribeira e, por tanto, necesitamos que alá onde se toman as decisións, neste caso, por exemplo, ou no Congreso do Estado ou na Unión Europea, teñamos máis poder de decisión. E iso contrasta frontalmente co que están facendo os representantes do Partido Popular a nivel europeo ou no Congreso. Cando apoian un regulamento de control de pesca que dana os intereses da nosa frota, pois non pode ser que despois, ao día seguinte, sexan os primeiros en coller a pancarta e protestar en contra dun regulamento europeo de control de pesca, que non atende as necesidades reais dese sector. En todo caso, nós seguimos traballando para que a nosa frota pesqueira teña futuro, teña viabilidade e, sobre todo, seguimos defendendo unha cuestión que é vital, que Galiza ten que ser unha nación altamente dependente da pesca para ter voz e voto directo na Unión Europea. E, por exemplo, en sectores económicos como o comercio, eu creo que neste momento están bastante preocupados ante a peor vaga de roubos da historia de Ribeira, onde hai un goberno local que o único que fixo foi unha reunión e unha foto e non sabemos nada máis hasta este momento. Eu quero informarlle á poboación que nos ve que cando eu estaba de alcalde, tivemos que facerlle fronte a unha situación moi complexa como era o edificio Cupa das Avesadas. Un problema que alteraba a convivencia do barrio das Avesadas e que con moito traballo e con moito esforzo conseguimos acabar con el. Agora vemos que hai centos de persoas afectadas, que cada semana hai roubos en comercios, vivendas e garaxes. E que vemos ante ese panorama? Pois vemos que o goberno local non está á altura das circunstancias, que só está para facerse unha foto e esperar a que o problema pase. Eu creo que debería atender esa chamada, ese ofrecemento que tivemos dentro do Bloque Nacionalista Galego para colaborar en todo o que fose necesario para acabar con ese problema. Creo que o comercio necesita tranquilidade e confianza. Home, claro, e lóxicamente non roubos, non? E na política turística, en mantemento de, bueno, un pouco todo. Quero dicir que estamos xa ás portas da Semana Santa, empeza a primavera, empeza o verán, as praias, os sendas, os sendeiros, bueno, todo o que e a gastronomía e a potencialidade que ten o Concello de Ribeira, entre eles un dos parques, bueno, o marítimo e o de Corrobedo, que é un dos máis visitados de Galicia. Sí, eu creo que en política turística temos que deixar de centrarnos en atraer cada vez máis visitantes para traer visitantes de calidade. En ese sentido, creo que é fundamental regular o aspecto turístico e, sobre todo, polo problema que pode ocasionarlle ás persoas que queren vivir e traballar todo o ano en Ribeira. Nese sentido, eu son un firme defensor das prazas hoteleiras, dos campings, da hostelería ou dos restaurantes, e non tanto dos pisos turísticos. Creo que Ribeira debería abandeirar tamén unha política de vivenda pública forte. Cando eu estive de alcalde, solicitei ao Instituto Galego de Vivenda e Solo que fixese vivenda de promoción pública no Concello de Ribeira. E creo que tamén, dentro do Concello, se poden dar pasos adiante para establecer un marco regulatorio do turismo para que, no canto de vir cada vez máis turistas, pero que deixan poucos recursos no noso Concello, cada vez haxa un turismo que dea máis rendemento económico. Vostede decía que está facendo un traballo Bloque Nacionalista Galego de recorrer as parroquias e os lugares, lóxicamente, pois, para falar cos veciños, ver as necesidades que teñen, escoitar os veciños, cal é as necesidades que teñen as parroquias e que non están atendidas. Ben, pois mire, para facer unha radiografía ás parroquias, porque son 8 parroquias moi rurais e unha urbana, claro, os veciños pídennos actuacións básicas, é dicir, que investamos máis cartos en cuestións como pavimentacións de estradas que están desfeitas, saneamento, tan importante para moitas vivendas que de hoxe carecen dese servizo fundamental, ou, por exemplo, dotacións de auga potable. Nos
nestes 2 anos e medio que estivemos á fronte do goberno de Ribeira, cambiamos as prioridades políticas. Onde antes se investían millóns e millóns en edificios que disparaban o seu prezo ou só no centro urbano de Ribeira, puxemos o lado contrario. Quixemos atender esas prioridades e, por tanto, nos fomos capaces de lograr en 2 anos e medio de investir 7 millóns de euros en atender esas prioridades. E agora que seguimos indo polas parroquias, pídennos, ademais desas actuacións, que sigamos mellorando actuacións básicas como, por exemplo, os parques infantís ou, por exemplo, a seguranza viaria, reducindo o tráfico e facendo medidas de calmado de tráfico. E por poñerlle tamén outro dato máis en riba da mesa, unha das cuestións da que máis me orgulloso me sinto con respecto ás parroquias non é só de destinar eses cartos 7 millóns de euros a servizos esenciais, senón tamén a facilitar que os pais e nais teñan unhas instalacións infantís renovadas. En ese sentido, pois unha das nosas primeiras medidas cando chegamos ao goberno foi establecer un plan de parques infantís con máis de 700.000 euros investidos precisamente nas parroquias para a renovación de parques, e o noso plan era a longo prazo, era que acabáramos o mandato con 3 parques cubertos e un parque renovado en cada parroquia, porque a xente nova, como é o futuro, pois tamén necesita espazos axeitados para poder desenvolverse. A política social, desde o punto de vista principalmente do SAF, do Servicio de Atención ao Fogar, como está este servicio e as necesidades de Ribeira, que iso é importante? Pois gústame que me fagas esa pregunta, porque o Servizo de Axuda ao Fogar é aquel servizo que nos vai garantir que cando sexamos maiores poidamos vivir máis tempo no noso fogar e non ter que ir a unha residencia que moitas veces, como hai moita falta de prazas públicas, teñamos que acabar moi lonxe dos nosos fogares, non? Eu creo que hai que facer pasos decididos porque o Servizo de Axuda no Fogar sexa realmente financiado ao 100% polas administracións que lle competen. Neste caso, sabemos que acaban de chegar un acordo á Xunta de Galiza para incrementar ínfimamente o seu financiamento, pero hai que dicir que en Ribeira a hora de servizo de axuda no fogar costa 24 euros e a Xunta de Galiza está neste momento pagando 16. Por tanto, o Concello está facendo fronte a uns gastos que pola propia lei non lle competen e, por tanto, temos que detraer recursos das arcas municipais para atender esa prioridade, detraendo eses recursos de outras cuestións que sí son competencia municipal, como, por exemplo, os servizos que falaba antes, non? Dotación de auga, pavimentacións ou saneamento. Canta xente está tendo ou necesitando este servicio ou inscrita neste servicio? Pois en Ribeira son bastantes persoas usuarias. Por sorte, non temos neste momento listas de espera en atencións de grado máis acuciante, non, de dependencia, pero non quere dicir que non teñamos que mellorar. Bueno. Baixe noso tempo, señor Pérez, pero ten un minuto e algo para dicir o que vostede queira ou que eu non lle din preguntado nesta edición do programa Falemos. Ben, que lle gustaría dicirlle aos veciños? Ben, pois se me permite dirixirme xa rápidamente aos veciños, pois veciños e veciñas de Ribeira, eu o que quero é agradecervos todo ese cariño que nos mostrades públicamente cada día, cada semana na rúa, e fronte a aqueles que nos queren dicir que non hai esperanza para un cambio, eu creo que en 2027, coa vosa colaboración, se nos axudades, vamos a ser imparables. Por tanto, adiante e a sorrir. Luís Pérez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ribeira, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Lle damos a boa noite e yo emprazamos hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas grazas a vos. Boa noite. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade. Tamén dos patrocinadores volvemos nun instantiño e recibimos o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, pero no Concello de Meis, Xoan Manuel Vázquez, que estará connosco para analizar a política municipal deste Concello gobernado con maioría polo Partido Socialista e a alcaldesa Marta Giralde. Non o perdan, dentro do instantiño estamos de novo con todos ustedes.